Dar conta do que estamos a debater no Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego, centramos o noso debate sobre o análise da situación política e social, no que fai referencia, de logo, ao marco estatal, por suposto, pero ao marco galego en particular, dende logo tamén nas alternativas do Bloque Nacionalista Galego frente á crise, na aprobación dun plano de traballo a seguir no inmediato futuro polo Bloque Nacionalista Galego, e tamén dunha maneira específica un debate arredor do modelo de banca pública galega que en este momento defende o Bloque Nacionalista, ¿no? Naturalmente constatamos que a política do Partido Popular, quer dende o Goberno Central, quer da Xunta de Galiza, pois insiste en aplicar, en impulsar solucións ou propostas que están equivocadas e fracasadas, que está demostrado dende hai moito tempo que é así, propostas regresivas no económico e no social, e dende logo recentralizadoras no político ou na definición do marco estatal, non? As consecuencias desas políticas tamén están á vista de todos e todos nós, empeora a situación da maioría social e empeora, desde logo, a posibilidade de recuperación económica. Aínda por enriba, este tipo de plantexamentos da dereita do goberno de Rajoy, seguidos a crítica e sumisamente polo señor Feijó, dende logo, pois non van a facilitar a recuperación económica, como decía, e ao mismo tempo fai entrar todo nun círculo vicioso donde o capital especulativo, a especulación financeira, sigue demandando máis e máis, en lugar esas políticas de xerar a confianza da que falaba repetidamente o señor Rajoy, ao parecer o único que transmiten é desconfianza a estos mercados. Decididamente, cos recortes que pon en riba da mesa o goberno de Rajoy, dos famosos 10.000 millóns, decididamente van ao recorte nos dereitos na sanidade pública, no ensino público, etc. E, como decía, pois é unha política que pon os pés dos cabalos da especulación internacional, favorecendo naturalmente pois que esa especulación siga exixindo máis e máis, siga exixindo máis e máis recortes para o pobo. No caso de Galiza, eu creo que debemos constatar máis unha vez a absoluta inactividade, pasividade do goberno do señor Feijó, incapaz de dar resposta a ningún dos problemas deste país, e un señor Feijó que agora, pois claro, xa non lle queda a excusa de que os problemas galegos pois se derivaban da actuación do goberno central. Agora xa ten en Madrid un goberno amigo, co cual xa non pode utilizar a excusa que durante tanto tempo veo utilizando. A mí parece que estamos diante dun goberno agotado, a defensiva, cada día máis crispado. Eso se nota nas propias declaracións, verdad, do propio presidente da Xunta, notoriamente inaceptables, calificando pois, en fin, as manifestacións das persoas que son estafadas polas participacións preferentes como nada menos que unha violación da democracia, algo absolutamente inaceptable. O señor Feijó, en lugar de recibir os afectados, os condena, verdad, ao inferno dos antidemócratas, algo absolutamente inaceptable, xa digo, e que expresa, polo tanto, pois esa crispación na que está. Bueno, os orzamentos do Estado xa fixamos valoración, pero a mantemos, sendo regresivos en xeral, teñen ademais a característica que son fraudulentos para Galiza, non? Pintanse unhos orzamentos que son falsos, no que fai referencia aos investimentos no noso país, non? Bueno, e dito eso, en esta situación que trae, xa digo, consecuencias en fin, moi preocupantes para a maioría da xente, nos, pois nos vamos a trazar un plano de traballo, dende logo para seguir difundindo a nosa alternativa frente a estas políticas do Partido Popular, da dereita española, que pasan por
simplificalas na necesidade da defensa da democracia, na soberanía nacional para o noso país e, polo tanto, na capacidade real de autogoverno frente á recentralización do Partido Popular e polo traballo como obxectivo, non? Nese marco, como sabedes, nos defendemos, desde logo, o mantimento dos servicios públicos, sendo conscientes de que para iso é necesario recaudar, e para recaudar, sin seguir aumentando a presión fiscal, como fai o Partido Popular, sobre as rendas medias e baixas, é necesaria unha reforma fiscal de verdade, de maneira que aqueles que teñen cartos, moitos, moitos cartos, de verdade empecen a pagar o fisco e desa maneira se poidan pues, manter o gasto productivo e o gasto social. Bueno, nese marco, nos vamos a convocar unha convención nacional, en principio para o 13 de maio, que terá como obxectivo a posta en común, colectiva, do conxunto do Bloque Nacionalista Galego, dos obxectivos do BNG para este novo período. Naturalmente impulsaremos durante este inmediato futuro unha campaña de explicación alrededor dos orzamentos xerais do Estado e tamén das nosas alternativas, como decía, frente ao Partido Popular ou a política do Partido Popular. Dende logo adicaremos atención porque creemos que ten interés, no, que o 17 de maio pues, resulte unha concentración de persoas ou unha importante manifestación numérica en defensa do idioma galego, ese idioma, en fin, que o Partido Popular e a súa política lingüística na Galiza pues, está intentando tamén levar ao baúl dos recordos. E dende logo, por suposto, vamos a poñer, independentemente de cal sea a data ou non das vindeiras eleccións galegas, xa vamos a poñer en marcha a Comisión Electoral Nacional. Temos decidido facer un programa para presentarnos a esas eleccións con participación, naturalmente, de xente do BNG e de algunha outra que non o é. Polo tanto, levaremos a discusión amplia e social as características do noso programa. E, naturalmente, tamén, pois, apoyaremos campañas que están en marcha, como a Iniciativa Legislativa Popular en defensa da sanidade pública galega, etcétera, etcétera.